Éxito absoluto, así valorou esta mañá Carmela Silva os resultados acadados pola Deputación de Pontevedra na presentación en Fitur da campaña de promoción turística Fame de Experiencias, unha campaña centrada na calidade e variedade da enogastronomía da provincia. Segundo a presidenta, o stand galego estivo ateigado de público e foi a exposición que máis persoas concentrou de todos os realizados na Feira de Madrid. Foi a presentación que concentrou ao maior número de persoas de todas ali organizadas, e cando digo de todas ali organizadas, digo de todas ali organizadas. Ninguén tivo tanta xente na presentación da súa campaña como nós, pero tampouco ninguén tivo tanto aplauso, incluso o clúster de turismo non lo reconoceu. Os representantes da Deputación tamén apoiaron en Fitur unha serie de eventos, como a Rapa das Bestas de Sabucedo e a colectivos como a Mancomunidade do Salnés. Ademais, Silva ensalzou o acto de entrega das Q de calidade turística e recordou que Pontevedra está por riba do 40% dos recoñecementos de Galicia. Somos con moito a provincia que ten máis Q de calidade de toda Galicia. Nos, no que se refire á propia administración, contamos con 5 Qs, revalidamos as oficinas do Palacete, do Mosteiro da Armenteira e do Aeroporto de Peinador e sumamos 2 novas, como son as oficinas de Caldas e Cangas, que forman parte da nosa rede de oficinas Inforrías Baixas. Tamén destacou a transcendencia da campaña nas redes sociais, a que a presentación de Fame de Experiencias foi unha das retransmisións en directo máis seguidas na historia da Deputación. Ademais, o vídeo da campaña está a ter un excelente percorrido a día de hoxe, cun alcance total de 17.000 persoas que o visualizaron, exactamente igual que tamén o que ten que ver co segundo vídeo, o do blogueiro Macbel, percorrendo os lugares da provincia, onde hai festas de interés turístico que tivo máis de 2.000 reproduccións. Tras o balance, Silva asegurou que a Deputación xa comeza a preparar a edición de Fitur 2020 para seguir sumando éxitos e seguir superando as expectativas.